A alcaldesa de Lousame, Teresa Villaverde, presentou esta mañá o proxecto de repoboación forestal e posta en valor do monte de San Lourenzo, no que o co Concello de Lousame ten previsto investir 33.500 euros grazas a unha chegada á Consellería de Medio Rural. Unha actuación que suporá repoboación forestal fundamentalmente con frondosas autóctonas caducifolias na contornada capela de San Lourenzo na parroquia de Tallara. A alcaldesa de Lousame, Teresa Villaverde, presentou esta mañá o proxecto de repoboación forestal e posta en valor do monte de San Lourenzo no Concello de Lousame, que ten previsto investir 33.500 euros grazas a unha chega da Consellería de Medio Rural. Unha actuación que suporá a repoboación forestal fundamentalmente con frondosas autóctonas caducifolias na contornada capela de San Lourenzo na parroquia de Tallara. Teresa Villaverde, acompañada polo concelleiro de Medio Ambiente, Ramón Martínez, explicou que estamos falando dun lugar único e que ten unha gran potencialidade medioambiental. Estamos convencidos de que San Lourenzo pode ser un exemplo a seguir para outras partes do municipio. Neste sentido, Villaverde lembrou que a zona pertenza a comunidade de montes veciñais en man común de Aveixón e Carantoña, que cedeu o seu uso en favor do Concello de Lousame unha vez realizado o aproveitamento do arborado que vexetaba na zona. Vamos a actuar agora mesmo sobre 4,2 hectáreas. Eh, facendo eh, isto en colaboración co Medio Rural, eh, un proxecto elaborado por o el Señero Técnico Forestal, eh cunha un orzamento de 33.500 euros entre desbroces, controles de rebrotes de de especies eh como o eucalipto que se que fixeron un acordo os comuneros, eh unha vez que o cederon, entonces que para que non rebrote, cortar os brotes e plantar, facer unha unha plantación en toda esa extensión de 4.2 hectáreas de especies variadas eh. A obra xéntase sobre unha ladeira orientada ao leste con afloramentos rochosos na zona máis alta e máis fértil segundo se descende de cota. A superficie de actuación será de 4,21 hectáreas xa que nas outras 3 hectáreas existe unha masa de frondosas consolidadas que non require de intervención ningunha. Unha zona tan bonita como é San Lourenzo que ten potencialidade medioambiental por suposto como moitas que hai, eh, pero eu creo que é un sitio único, pero como en Lousame eh, hai moitas zonas en que hai plantacións de, de autóctonas eh, en gran extensión, como pode ser el Esende, como pode ser en Vilacova, bosque de Ribeira e tamén bosque autóctono, como pode ser eh, no Mirón, eh, para pasear e disfrutar delas. No? As especies escollidas para a repoboación son sobreiras, carballos, cerquiños, castiñeiros ou vidueiros. A especie que se plante será máis axeitada para cada unha das zonas do Monte de San Lourenzo, puntualizou Teresa Villaverde, que en adianta que se agarda contar coa participación activa do alumnado o Cernadas de Castro para a plantación.